boas tardes, o sea, todos nos coñecemos, xa sabedes quen son eu, son Miguel, para se hai algún que non o sabe, en fin, que casi podíamos pasar lista, a ver quen non está ou algo así, porque isto é un chover sobre mollado. Bueno, pois, eso, moitísimas gracias, seguimos na mesma mellor biblioteca pública de España, non me fartarei de decilo, unha biblioteca mítica falando deso, de heróis, mitos e deuses da mitoloxía galega, non? Así que vou quitar esta música mítica. É que este é o meu momento favorito desta música mítica. É que esta daba arrepía. Entón, Alguna xente arrepía dun xeito do outro. Podes deixar. iso era o funeral de Sigfrido, non? E aparece nunha película que se chama Excalibur, non? Bueno, onte estuvemos con Xavier e con Paco Boluda falando dos galaicos, de todo este enorme edificio de cultura material, non? Eso que se chama cultura material, que tiña esta xente albiscando, non? Como a 100 km de distancia, a sofisticación da súa arquitectura, da súa vida cotiá, non? Porque, en definitiva, do que se trataba. Así que tiñan unha arquitectura material fabulosa, non? Tiñan unhas grandes aspiracións culturais, pero claro, como todas as sociedades antiguas, tiñan unhas expectativas culturais simbólicas tamén descomunais, non? Non só os grandes edificios arquitectónicos, non? Eran fastuosos, non? Como se pode comprobar, tanto polo tipo de arquitectura, a sofisticación dos deseños, a sofisticación da decoración, a escolla simbólica dos contidos, sino que ademais, e como todos os demais, non? Aquí os galaicos do noroeste da península tamén tiñan unha gran arquitectura simbólica fascinante, que é do que imos a falar un pouco hoxe. Eran, recordemos, esta xente, basicamente, un pouco idealizada, como dixo o Paco, pero non tanto, era basicamente o que César, por exemplo, describe para outras zonas de Europa e moi probablemente chegou a describir para os galaicos. O que pasa é que hai un momento despois, máis ou menos do ano 20, despois da época de Augusto, na que toda a literatura referida ao mundo da Galicia, ao mundo dos galaicos, por algún motivo, quizás misterioso, prácticamente desaparece, ou non chega hasta nós. Pero non hai ningún motivo, absolutamente ningún motivo, para pensar que a cultura da Galicia antigua non iba a ser homologable a de calquera outra do continente, non? O sea, basicamente, como digo moitas veces, o continente é un sitio relativamente pequeno, todos os europeos somos moi parecidos e, polo tanto, temos que ter moitas cousas en común, non? Entre elas os deuses, os mitos e os heróis, non? Os deuses. Bueno, aí temos dous deuses. Ela, claramente, é Navia, unha deusa tamén paneuropea, unha deusa, vamos a chamar, acuática, no sentido de que hai unha relación moi importante co mundo das augas, pero tamén con outros contextos, non? Entón, temos que ter en conta unha cousa, que como tamén dixo Paco onte, estas dúas imaxes que son deseños del, son a traducción que nós, no noso mundo actual, necesitaríamos para imaginarnos a Navia, non? Necesitamos, non? Hai como un oco de valor, como unha pulsión que nos obriga a tratar de imaginar a Navia de alguna maneira, non? Entón, como estamos configurados, a nosa mente leva configurada dentro do mundo clásico grego dunha determinada maneira, pois necesitamos estas imaxes antropomorfas, estas imaxes que se parecen a nós mesmos, non? Pero, como as imaginaban eles, non? Bueno, pois, por incrível que pareza, como moitas cousas incríveis que pasan en Galicia, podemos ver a Navia perfectamente. O sea, de feito, traio fotos de Navia. Pode que non sexa o que nos imaginamos, pero claramente, máis alá de toda dúbida, como vou demostrar facilmente dentro dun momento, esta é Navia.
Navia é unha identidade, unha deidade, un deus, unha deusa tripla, como moitas tamén do continente, do contexto céltico e de outros contextos. Entón, como figura tripla, Navia é unha raíña, Navia é unha moza casadeira, podemos decir, unha pastora, moitas veces aparece en toda a tradición do continente, e Navia pode ser tamén unha bella ruín e miserable. De feito, pode ser incluso a mesma morte, non? É un ser, unha identidade múltiple. Tampouco ten nada de particular. A Virxe María é moi múltiple, non? Ten moitas epiclesis, non? Que como se lle chama as advocacións, non? Dos seres sobrenaturais, non? As epiclesis. Chamámoslle Virxe do Carme, ou chamámoslle Madre Dolorosa, e todos sabemos a que nos referimos. Bueno, pois a Navia pasaba ya algo parecido. Navia aparece, o que sabemos dela de modo directo, por exemplo, pois é o que aparece en Aras. Aparece pois xa nun período moi tardío, digamos, da vida de Navia, no mundo de cambio de era, na época romana, falando a grosso modo, pois aparecen aras dedicadas a Navia, cerca de ríos e cerca de sitios especiais. Bueno, pois por moitas outros documentos ou documentacións ou análisis ou estudos, sabemos que Navia está relacionada tamén ca grandeza, ca potestade máxima, ca gran legitimidade. E aparece directamente como raíña, non? É unha raíña de deuses. Bueno, pois, iso que estades vendo aí, ao fondo, é un gran penedo que se chama a raíña. A raíña. Xunto a ese penedo, que cando eu fun facer a foto, por incrible que pareza, non? Como se fose nun relato mítico, algúns pequenos deixaron ali unha cabeza de xoguete dunha raíña. O sea, estas cousas pasan. É raro, pero pasa. Bueno, pois, tamén había esta, a carón desa pedra monumental, o sea, debe ter como 20 metros de alto, no medio dun bosque, estaba isto, que é un dibuixo que fixen eu a partir do que me conta as persoas que conoceron isto pois nos anos 70. Vale? E esta chamábase a Pastora, era tan grande, eran dúas pedras que estaban probablemente dunha maneira natural colocadas así, pero descríbenas como se fose un tellado. Pero bueno, é moi probable que fose algo natural, non? Bueno, pois era tan grande que ali todos os rapaces daquel pobo, que existe, claro, pois podían celebrar o magosto, podían celebrar os defuntos. E ademais, xusto a carón, pero a carón a metros, está esta que se chama a Moura. Esta pedra tamén ten nome. Así que temos a raíña, a Pastora e a Moura. E a Moura ten 7 chanzos traballados na rocha. 7 chanzos que miran cara ao norte. Que xa teño explicado algunha vez nesta biblioteca que avanzar cara ao norte en todos os contextos coñecidos do mundo indoeuropeo e do mundo europeo, polo tanto, significa avanzar cara á legitimidade. Por exemplo, Buda, Siddhartha Gautama, nace príncipe e o primeiro que fai ao nacer da súa nai é dar 7 pasos cara ao norte e reclamar a súa legitimidade. Así que esta pedra probablemente poderíamola asimilar a un contexto de entronización, a un contexto de acceso á realeza. Bueno, temos a raíña, un nome popular, tradicional dese sitio. A Pastora, tamén. A Moura. Está xusto a metros da ribeira do río Navea, nun lugar no que se cruzan dous camiños, dos que tamén falou Paco onte. Un camiño de vivos, un camiño que comunicaba todo o oeste da Península Ibérica cas illas atlánticas. Por que o sabemos? Porque nese sitio tamén, nestas pedras, na que está dibuixada, porque xa non está, aí apareceu unha espada metida nunha rocha. Apareceu un Excalibur, pero un Excalibur real que se conserva de verdad no Museo Arqueolóxico de Ourense. Ben, e outro camiño que se cruza aí, de feito os dous camiños se interseccionan, pois é un camiño de mortos, que é o propio río Navea, e interseccionan, e é un camiño de mortos, sabémolo tamén, porque nos lo transmite a mitoloxía galega, como todo isto que vos acabo de contar. Hai un pozo piago
o Pozo do Piago, un pozo perigosísimo, un pozo que te pode, cando te vas bañar ali, é o único sitio onde non podes ir a bañarte cando tes 15 anos como a min e te criaches aí. Non te podes bañar aí, podes te bañar en calquera outra parte, pero se te bañas no Pozo do Piago, o máis fácil é que desaparezas e morras, e nunca se atope o teu corpo. Iso é o que nos contaban do Pozo Piago. Así que claramente unha porta cara ao inframundo. Vale. Así que temos unha mitoloxía cunha base real o 100%. Iso pasa en moi poucos sitios. A raíña pastora e a moura, o río co seu propio nome, Navia, o sea, por se houvese algunha dúda, Navea, que é como se pronuncia aí, cousa que pasa en grego tamén. Esa EI ou IE pasalle as linguas gregas, que hai como unha vacilación, non, entre como se pronuncia. Vale. Pois aí, este é o momento dos mitos, non? Aí aparece, non isto, pero imaginai-vos que nun sitio así, onde hai todos eses contidos, hai unha espada parecida a esta, metida nunha rocha. Hai algo máis mítico, hai algo máis monumental, non? Que unha idea como esta. Así que falar dunha mítica, dunha mitoloxía de Galicia, non é absolutamente nada de descabellado. Nós tiñamos os nosos propios deuses, que son, como todos os mitos, como explicarei agora, versións orixinais, que é o que pasa cos mitos, versións orixinais de mitos paneuropeos ou de mitos indoeuropeos ou de mitos a veces mundiais, depende como entendemos. Así que a primeira dedicatoria desto que estou falando ten que ir a Bormánico, Bandua, Verobreos, Habana, Ebura, Coventinua, Cosue, Lue, Poemana, Navia, Reue, Huestiolanieco e moitos outros deuses, non? Para que non teñan en conta pois, o desleixo cos que os tratamos. Os mitos. Que son exactamente os mitos? Non? Porque esa é unha cuestión que eu pois, tropezo constantemente. Non? Exactamente de que estamos a falar? Ben, hai como 120 anos hai unhas persoas que empezan a darse conta dunha cuestión extraña que sucede con isto dos mitos e da orixe e da gran pregunta, bueno, de onde ven todo, non? Pero qual foi o primeiro? Quen inventou a Navia, non? Ou quen inventou? Sempre temos eso na nosa cabeza, porque o noso mundo está construído desa maneira. Bueno, pois hai como 120 anos hai alguén que xa se deu conta desto. Escribindo sobre os mitos deso que nós chamamos os indios americanos, viron que xente que vivía a 8.000 kilómetros uns dos outros, que non tiñan nada que ver entre sí en principio, que falaban linguas diferentes, tiñan os mismos mitos. Como era posible eso? Que pasa? Que viaxaban uns a casa dos outros a explicarlles. Probablemente non, de feito, demostrouse que non. E un gran antropólogo, Claude Lévi-Strauss, recién licenciado, viaxa a Estados Unidos e dase de conta, bueno, a Norteamérica, porque non se centrou solo en Estados Unidos, dase de conta desa situación. E entón faise esta mesma pregunta, vale, pero entón, de onde ven todo isto? Hai un orixe e de aí radia todas as demais versións que conocemos? Ou como funciona? Bueno, pois el, sería complexo explicarlo, demostra que non, que, por estrano que pareza, todas as versións son orixinais, como xa se darán conta pois o gran fundador da antropoloxía americana, Franz Boas, ou Max Müller, ou grandes mitógrafos, non? Que enunciaran de outras maneiras, pero parece que está ben demostrado como funciona isto dos mitos. E hai un, en concreto, Boas, que di, bueno, parece que os seres humanos, no prólogo a un libro que non era del, dice, parece que os seres humanos estamos empeñados en construir mundos mitolóxicos co único fin de despois abatilos e cos anacos que atopamos volver a construir novos edificios míticos. E así van avanzando de alguna maneira, ou se van multiplicando, ou sobre todo, vanse perpetuando os mitos e chegan ata nós. Entón, que pasa ca mitoloxía galega? Entón, por que non hai un Hércules, un Zeus, Por que non sabemos máis deso? Bueno, pois, basicamente, porque o mundo mítico é un mundo de relato e de literatura oral.
Se non facemos isto que estou facendo eu hoxe, de sacar unha espada, para que non se durma ninguén, de falar de Navia e de contar todo isto, pois non o poderemos transmitir, non poderá haber continuidade. E que faremos? Carecer de mitos? Non. Botarémonos en maus de calquera outro mito, de calquera outra calidade. Nós temos mitos de grande calidade, como acabo, me parece que de demostrar facilmente, pero preferimos consumir outros. Por qué? Pois simplemente porque non sabemos moitas veces da existencia desa materia mítica. Desa materia mítica. Non sabemos que Arturo, o ciclo artúrico, é un mito galego. Tamén. Non sabemos que moitos mitos, como pode ser os mitos nórdicos, son mitos galegos tamén, etcétera, etcétera. O mito. Levi-Strauss, do que acabo de falar, desenvolveu un método para tratar de navegar por este mundo de mitos. E dixo, bueno, ten que haber algunha maneira de abrirse paso nesta selva, non? Entón, recurriu á lingüística, porque mito e lingua tamén están moi relacionados, relato e lingua están obviamente relacionados. Entón, el dixo, bueno, como funcionan os mitos? Pois determinou que había unha cousa que el chamou mitemas e que había unha cousa que el chamou mitoloxemas. Ou sexa, que igual que hai fonemas e raíces, fonemas e temas nas palabras, os mitos, para poder ser construídos, tamén teñen algo equivalente, non o mesmo, pero equivalente. Entón, o meu método é basicamente o mesmo método que o de Levi-Strauss. Si detecto temas e mitemas, si detecto raíces e si detecto contidos míticos, é porque hai unha mitoloxía. Estas divindades das que estou a falar, pois poden ter este aspecto. Hoxe, iso estaría encomendado pois ao santo de turno, a Santa Rosa ou a San non sei que, depende dos sitios. Pero vemos que aínda existen esas imaxes dos deuses, non? O sea que vehículo divino no noso mundo non ten por que ser solo esa imaxe de Navia do debuxo de Paco. Pode ser pois unha rocha, unha pedra. De feito, era moito máis frecuente eso que a representación antropomorfa. Que ese é outro problema que temos. Como recoñecelos? Como recoñecelos? Pois a gran maneira de recoñecelo é a base do método antropolóxico e etnográfico. Se hai contidos míticos, é que aí hai mitoloxía, é que aí hai un deus, aí hai un ser sobrenatural, aí hai historias e aí hai discurso cultural. E todo isto son creacións ociosas, non? Porque tamén podría ser unha casualidade ou podría ser unha cousa anecdótica. Vale? Esas 4 imaxes son diferentes ou son a mesma imaxe. É un pouco complicado, non? Ver se son distintos momentos do día ou realmente son pedras diferentes. Tardaríamos uns segundos en percibir que non, son pedras diferentes. Ben, se a estas pedras lle aplicamos que teñen como mínimo, todos os especialistas, toda, digamos, a doutrina está de acordo, mínimo vamos a darlle 3.000 anos, non? Contando de hoxe cara atrás. Se as pedras están en sitios diferentes, teñen que pertencer a un conxunto ideolóxico, e polo tanto vamos a chamarlle mítico, semellante. Moi ben. Pois a que está aí arriba pertence aquí ao Val do Támega. A que está alá está en Irlanda. Outra está no norte de Gran Bretaña e outra está nun país nórdico. Pero como é posible? É un estándar cultural, claramente. O sea, puxéronse de acordo esas persoas para representar o mesmo. Aí detrás hai mitema e mitoloxema. Aí detrás hai unhos símbolos dos que non coñecemos o significado que seguramente narran, no sentido amplo de contar e de narrar, un tema. Xa perdemos a clave de como interpretar eso, pero é evidente que tanto no país do Támega como en York, como no sur de Irlanda,
como en zonas de Escandinavia, esta xente compartían un paradigma, compartían unha maneira de ver o mundo. Compartíana dunha maneira sorprendentemente homoxénea, por exemplo. Exemplos destos poderíamos poñer moitos, pero eu quero poñelos para que nos quede claro ao meu plantexamento de partida, non? O tema de se eu atopo os anacos das cousas, se atopo un anaco dun plato roto é que hai un plato completo, non? Porque senón non se vai a comprender o que vou explicar despois. Tomemos un mito galego, non? Mitoloxía pura e dura. O cabalo de Santiago, batalla de Clavijo, Matamoros, non sei que. Se o cabalo de Santiago estuvese solo no mundo, non houvese máis cabalos de Santiago facendo o que fixo Santiago co seu cabalo branco, non? Que ten que ser sempre branco, de feito, hai incluso a pregunta, non? De que color é para... Vale, pois entonces podíamos chamarlle anécdota ou podíamos chamarlle... Pero o malo que o cabalo non está solo. Por exemplo, na mitoloxía irlandesa hai ese kelpie que temos aí, ese cabalo branco, non? Que é aquel de alá, que leva un xinete heroico. Temos, por exemplo, a Belerofonte e a Pegasus. Temos o cabalo que levou a Mahoma, non? Que ese cabalo con cabeza humana leva a Mahoma pois a outros planos da realidade. Temos a Sleipnir, que é o cabalo de Odín. Temos unha egua branca que está na chaira de Salisbury. Temos a San Xurxo, no mundo eslavo e no mundo oriental, que fai as mesmas funcións que fai aquí Santiago. Sabemos que o cristianismo ortodoxo e o cristianismo que non é ortodoxo, pois, escollen estrategias diferentes a hora de falar dos seus santos. Aí vemos tamén que hai algo que se comparte. Quero dicir, hai un patrón, hai un cabalo que ten que ser branco e que leva a un heroe. Un heroe que moitas veces, mitemas, moitas veces, e depende dos sitios, pode vir do mar, por exemplo, non? Como pasa no caso do cabalo branco de Santiago. Santiago é un heroe marino, non? Ben morto, nada menos, nunha barca de pedra, surcando os mares. Pero que a cristianización da Bretaña francesa faise exactamente igual. Hai un santo que ven polo mar e cristianiza. É un relato mítico da orixe do cristianismo en Bretaña.